Galicia é un territorio con moita riqueza. O valor reside na nosa terra. O pobo galego construíu o seu fogar con respecto ao entorno, e usar ben os recursos e apostar polo noso futuro. O impacto sobre a paisaxe que está xerando o estilo de vida actual precisa ser analizado, identificado e dado a coñecer nas aulas, para que as xeracións presentes e futuras saiban como afrontar a crise ecosocial a que nos enfrontamos. Proxecto Terra é a iniciativa do Colexio de Arquitectos de Galicia en colaboración co mundo educativo, co fin de mellorar o coñecemento dos escolares galegos sobre as xentes, os espazos e os lugares que habitamos. O proxecto procura transmitir a necesidade de preservar, coidar e respectar as maneiras de habitar e construir das nosas devanceiras. Crear unha poboación crítica que valore a importancia da terra e sexa sensible ás consecuencias do que facemos con ela. O Proxecto Terra nace co inicio do século, coordinado por Xosé Manuel Rosales Nobes e a colaboración da Xunta de Galicia. Despois dun longo percorrido e a cooperación con diferentes institucións e organismos, na derradeira década subouse o apoio da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Agora, coordinada por Arquitecturas Sen Fronteiras, esta iniciativa segue aumentando os seus contidos e actividades para transmitir unha mensaxe de coidado e respecto á nosa terra, nas distintas etapas da educación. Elaboramos recursos educativos que contan coa implicación do profesorado en todas as etapas. O material para educación infantil e primaria vai acompañado de contos, bandas deseñadas, elementos manipulativos e outros recursos digitais que fan que se poida adaptar aos diferentes niveis de desenvolvemento das nenas e nenos. Para a educación secundaria obrigatoria, os materiais están vencellados ao patrimonio, á percepción da arquitectura vernácula e contemporánea, así como a ordenación do territorio. Ademais, cada ano realízanse actividades complementarias que reforzan o coñecemento dos escolares de xeito vivencial, a través das visitas ás cidades, intercambios territoriais e obradoiros. Búscase que os escolares se acheguen ás mostras de arquitectura popular, histórica e contemporánea propias do noso país, ademais de poñer en valor a paisaxe e o patrimonio natural que debemos protexer. Tamén, dende o 2021, lévase aos centros o programa Sementeiras, obradoiros transdisciplinares que traballan directamente co alumnado contidos sobre intervencións no espazo educativo, patrimonio, identidade territorial e paisaxe, dereito ao hábitat ou desenvolvemento sustentable. O futuro pasa por seguir traballando nestas liñas. É xunto coa comunidade docente, o alumnado e colaboradores, poñer no centro da práctica educativa vida e desexos, aquilo que nos permita satisfacer as nosas necesidades, sempre en sintonía coas necesidades da terra.